Bos días, empezamos. Bueno, pois, como sempre, rematado o Consello de Xunta de Galicia, paso a dar conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Empezamos pola Consellería de Sanidade. Hoxe démoslle o visto e prace ao Plan Sanitario de Inverno 2024-2025. Que establece este plan? Pois os recursos e as medidas que deben tomarse no ámbito da sanidade pública segundo evolucione a presencia da gripe e outros virus respiratorios durante este inverno, os meses máis duros de invernos 24-25. Bueno, a experiencia demostra que cada año experimentamos un aumento da carga asistencial debido ás patoloxías da gripe e patoloxías respiratorias e, polo tanto, o que facemos é un plan flexible para poder atendela según se vayan producindo. Que imos facer? Pois neste plan creamos unha rede de 70 farmacias sentinela que van ser as encargadas, están espalladas por toda a xeografía galega, encargadas de ir suministrando información sobre como van evolucionando as vendas de antigripais ou test de antíxenos. Estes datos servirán para coñecer como vai evolucionando o virus, a incidencia das persoas que demandan estes recursos e con estes datos sumados ás consultas que se vayan producindo na atención primaria e os ingresos por gripe, pois se vai tendo un mapa da evolución e se poden facer previsións. Ademais, vais incorporar este ano un novo modelo matemático que permite detectar os cambios na epidemia da gripe con 2 semanas de antelación, un modelo baseado na inteligencia artificial. Por tanto, contar con estes modelos de predición e estes instrumentos permite mellorar a planificación dos recursos, tanto nos hospitais como nas áreas de urxencia. En todo caso, compre sinalar que o Sergas a día de hoxe ten unha capacidade para ampliar en máis de 600 as camas de hospitalización en caso de ser necesario, por estas outras patoloxías, pero se fora necesario, estas habría unha flexibilidade ata 600 camas máis das que se dispón de ordinario. Este plan ten un custo, xa hai 11 millóns dedicados á compra de vacinas fronte á gripe, patoloxías respiratorias, e, ademais, hai unha previsión, xa digo, en función de como evolucionen os datos, pero unha previsión de ata 8 millóns de euros que se irían a custes de persoal a máis servicios que tería que prestar o persoal do Servicio Galego de Saúde. Por lo tanto, estamos preparados para as contingencias que poidan vir, oxalá que non sexa necesario desplegar este plan en toda a súa intensidade, pero en todo caso hai que estar preparados e lembrar tamén que a campaña da vacinación da gripe sigue en marcha e que a día de hoxe hai 615.000 persoas que xa se vacinaron, por lo tanto, animo ao resto que necesiten facelo a que o fagan canto antes. Sigo en sanidade, cambio de acordo, o Consello hoxe autorizou 75 millóns de euros para a adquisición durante o vindeiro ano de medicamentos dedicados a 3 patoloxías, a esclerose múltiple, o VIH e despois unha serie de patoloxías inflamatorias que están todas agrupadas. Ademais, son 75 millóns de euros, 40 millóns de euros para antirretrovirais, que son os que atenden os 6.300 pacientes con VIH en Galicia, 20 millóns fármacos para esclerose múltiple e 15 millóns para anticorpos monoclonais para enfermidades inflamatorias. Decir que este ano van a adquirir 7 fármacos innovadores de última xeración, acaban de chegar ao mercado, son eficaces nos tratamentos, de acordo co que considera o Servicio Galego de Saúde, por lo tanto, vanse a adquirir dentro deste paquete de 75 millóns de euros. Cambio de Consellería, Política Social, hoxe aprobamos 2 convenios coa Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, COGAMI. Inclúe a 60 entidades esta confederación e ten 13.000 socios. Por tanto, hoxe asinamos 2 convenios con COGAMI, un de 800.000 euros para axudarles a financiar parte das obras da nova sede central que COGAMI está a construir en Santiago e que vai a albergar os servicios de emprego e formación de COGAMI, programas para mellorar a autonomía personal, tamén levará a xestión das empresas do grupo e lle permitirá agrupar servizos que ahora mesmo ten dispersos por varias localidades. Este é o primeiro dos convenios, 800.000 euros, e despois outro de 630.000 para colaborar no funcionamento do programa de atención integral que COGAMI leva a cabo no CEGADI, no Centro
galego de desenvolvemento integral que está en Santiago de Compostela. Son servicios de fisioterapia, logopedia, neuropsicología, terapia ocupacional. En definitiva, colaboramos con COGAMI, que, xa digo, ten 13.000 socios e agrupa a 60 entidades relacionadas coa discapacidade. Cambiando de Consellería, Consellería de Cultura, hoxe o Consello aprobou unha liña para apoiar a carreira profesional de artistas e grupos que desenvolvan a súa actividade habitual en Galicia. As axudas vai dirixidas a empresas que se dediquen a impulsar o despegue ou a consolidación de cantantes e bandas galegas. O que teñen que facer é adicar estas axudas, que teñen un máximo de 15.000 euros, a promover a imaxe de marca do artista, grabacións que queira facer ou promocionar os seus traballos discográficos. Cambio de Consellería. Consellería de Educación ten dous acordos, en realidad non un acordo, unha avaliación, o primeiro, que fixo o Goberno galego sobre os datos pechados presentados pola Consellería de Educación en torno aos niveis de empregabilidade da formación profesional en Galicia. Levamos moito tempo esa revolución silenciosa que me escoitarían moitas veces da formación profesional que levou a doblar a matrícula nestes anos e a asustar cada vez máis a oferta académica en FP ás demandas do mercado laboral. E isto está funcionando porque este informe que os avaliamos revela que a inserción laboral dos titulados en FP en Galicia atópase a día de hoxe en máximos históricos. Que indica o estudo? Varias cousas. O primeiro, que o 85,8%, casi o 86% dos titulados no curso 21-22, os estudios son bianuais e, polo tanto, está a punto de pecharse, todavía non está pechado o que correspondería ao 23-24, o que analizamos hoxe foi 21-22, e que decía este estudio que o 85,8% dos titulados estaban traballando xa durante o ano 2024. Para que se fagan unha idea do que supuso a evolución da FP en Galicia, estes datos revelan 53 puntos máis de empregabilidade que no ano 2009-2010. 53 puntos máis. E se xa imos a FP dual, a taxa de empregabilidade non é dun 100%, pero é dun 97%. É dicir, os que acadaron os seus estudios no 22 de FP estaban traballando o 85,8% e se fixeron FP dual o 97% durante o ano 2024. Darías algún detalle máis do estudo. A taxa de emprego das mulleres é incluso superior a dos homes, 86,2% frente ao 85,4%, casi 2 puntos máis de empregabilidade superior das mulleres que dos homes. E o maior incremento na inserción está entre os maiores de 30 anos, que superan o 90%. En definitiva, e por darlles un titular máis deste estudo, decirles que 9 de cada 10 titulados en FP que traballan atoparon, ademais, un emprego en Galicia. Hai outros que salían a traballar fora de Galicia, pero 9 de cada 10 dos que traballan despois de facer FP están traballando, ademais, nun posto en Galicia. Outro acordo de educación, decía que había dous, refírese ao proceso de construción do Instituto Domingo Villar, o instituto que a Xunta de Galicia vai construir en Navia, no Concello de Vigo, e que vai ser o primeiro centro educativo que siga 100% os parámetros, as directrices recollidas no Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica de Galicia. Ben, o proxecto se elaborou no seu día, agora foi sometido a supervisión e xa definitivamente para a súa licitación acordamos, elevouse, porque se engadiron varias cousas que o detallaré, o seu orzamento nun 36%, pasa de 15 a 19 millóns de euros, para levar a cabo unha serie de melloras que se sucediron durante o proceso de supervisión. Pois, por exemplo, de eficiencia enerxética, a intención é que consume un 30% menos que outros centros similares, integración na contorna, con plantación de árbores autóctonos na parcela, accesibilidade en todo o centro, tanto fora como dentro, e unha serie de melloras que ao final fan que os aprobamos definitivamente a cuantía de 19 millóns de euros para poder licitar a construción deste instituto, que vai ter unha capacidade para 700 alumnos e 8.200 metros cuadrados, aularios, gimnasio, biblioteca, espacios polivalentes, aparcadoiros, en definitiva, xa digo, primeiro centro, gran centro educativo que construe a Xunta de Galicia, que xa se adapta 100% aos parámetros do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica.
Cambio de Consellería, Consellería de Vivenda, hoxe demos o visto e prace a investir casi 12 millóns de euros, 11,7 millóns de euros, en actuacións para reforzar unha vintena de muros e noiros en estradas autonómicas de 12 concellos. Fixemos unha inspección de máis de 360 noiros e muros e observouse que en 18 había que facer unha serie de melloras para previr probables ou posibles, non inminentes, pero para tallar calquer risco de derrubo destes muros, destes noiros, taludes, é necesario para previr, ademais, os posibles efectos de que pode haber dunha riada, de algunha inundación, de algún tipo de desprendimento. Se acordou facer estas actuacións, 11,7 millóns de euros, en estradas de 12 concellos. Son 18 actuacións. Por lo tanto, unha vez acordado este gasto, ahora van ser redactados os proxectos de construción e inmediatamente se levarán a cabo as obras correspondientes, que son rozas, drenaxes de cunetas, barreiras dinámicas, mallas, novos muros de formigón, se non os había, en definitiva, unha serie de melloras. Por darles algún detalle, 5 millóns van a ser na vía altas prestacións entre Lugo e Monforte, 800.000 na estrada AC 544 en Brión, 546.000 na Lugo 933 en Quiroga e 400.000 na autovía Ferrol-Villalba a G64. Cambiando de Consellería, hoxe acordamos investir 1,6 millóns de euros Consellería do Mar para repoñer e reforzar os pavimentos en 26 dos portos autonómicos de Galicia. Van ser actuacións desos 26, 13 están na provincia da Coruña, 9 de Pontevedra e 4 na de Lugo, e van consistir en sustituir o firme se está xa moi deteriorado, engadir novas capas de formigón se fai falta restituílo ou melloralo, e tamén pintar ou repintar as sinalizacións horizontais. As obras comenzarán, unha vez aprobado este gasto, inmediatamente en canto comece o ano 2025. Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos unha nova edición das axudas para que os concellos e particulares melloren a imaxe de vivendas e edificios municipais, é dicir, para fomentar o que chamamos o fermosismo, que é mellorar o exterior de inmobles que estén deteriorados ou que necesitan algún tipo de mellora estética. Con estes 2 millóns de euros, a previsión é que se beneficien 400 cidadáns e ao redor de 90, 100 municipios, porque hai dous destinatarios, cidadáns que podan recibir ata 3.000 euros para arranxar fachadas, cubertas, muros de peche das súas propiedades particulares, e os concellos que poden recibir ata 40.000 euros para actuar en instalacións de titularidade municipal, lavadoiros, hórreos, palcos da música, edificios municipais, todo aquilo no que se poda facer unha actuación de fermosismo ou de eliminación de determinadas instalacións antiestéticas. Estas axudas tiveron moi boa acollida a toda agora, preto de 9,6 millóns de euros, levan 3 anos en funcionamento e casi 10 millóns, 9,6, se adicaron a 2.245 obras entre obras en concellos e obras de particulares. E hai que decir que xa chegaron, o 90% dos municipios galegos xa se beneficiaron ata esta edición de algún tipo de actuación para fomentar o fermosismo, e agardamos que con esta nova edición, 2 millóns, podamos chegar, se é posible, ao 100% dos concellos. Consellería de Vivenda, hoxe aprobamos engadir unha nova área Resurbe as 8 que xa existen a día de hoxe. As áreas Resurbe son áreas de regeneración urbana que se califican de interese autonómico. Son zonas con alto valor histórico-cultural, nas que é necesario facer un plan específico para recuperar inmobles deteriorados ou conservar aqueles que xa existen e, ademais, promover a súa dinamización social, demográfica, económica, en definitiva, actuar sobre cascos históricos, zonas de interés histórico-cultural que necesitan ser revitalizados ou mantidos na súa dinámica de vida económica e social. Xa decía que había 8 e agora acordamos engadir unha nova zona en Bayona, 160.000 metros cuadrados, viven preto de 1 millar de veciños, 456 edificios con casi 800 vivendas nestes edificios. Que buscan as áreas, como se actúan as áreas Resurbe? Pois se fomenta a rehabilitación de edificios para despois destinalos coa condición de que se destinen a alugueiros de longa duración, se mellora a iluminación e se renova o mobiliario urbano, como decía antes, se dinamiza a actividade comercial,
ou se impulsan actividades culturais e de lecer para que todas estas zonas sigan tendo vida. Ata agora, as outras 8 áreas Resurbe eran Mondoñedo, A Coruña, Ribadavia, Tui, Ribadeo, Ferrol, Betanzos e Monforte de Lemos. E agora engadimos a de Baiona. Tamén na Consellería de Planificación de Infraestructuras e Vivenda, a proposta desta Consellería, acordamos dentro do Plan Xeral de mellora da accesibilidade e das condicións das paradas de autobuses en estradas autonómicas en Galicia, son 35 millóns de euros para mellorar 1.100 paradas, acordamos, saben que isto vaise facendo un desglose por zonas, acordamos adicar 1,3 millóns de euros na mellora de 15 paradas nos concellos de Pontevedra, Marín e Pollo. Que imos facer nestas paradas de autobuses? Pois mellorar os apartadoiros para os buses, instalar marquesiñas, mellorar a accesibilidade e iluminación das paradas, sustituir marquesiñas deterioradas, en definitiva, todo o que ten que ver coa mellora destas zonas. 1,3 millóns de euros en Pontevedra, Marín e Pollo. Acordo tamén relacionado coa mobilidade, pero a proposta da Consellería de Presidencia, demoslle o visto e bo a seguir mantendo no 2025 a gratuidade no transporte interurbano para dos colectivos, os menores de 21 anos e os maiores de 65. Imos destinar 17 millóns de euros o ano que ven para garantir que poidan seguir viaxando de balde no autobús interurbano, no transporte marítimo da Ría de Vigo e no tren da comarca de Ferrol. 17 millóns de euros, que son 3 millóns de euros máis que no ano 2024. Por qué? Pois porque, basicamente, aumentou moito a demanda. Son case 127.000 mozos e mozas as que xa se benefician da gratuidade, que teñen este dereito, que, para que se fagan unha idea, un 8% máis que o 1 de xaneiro do 2024, é dicir, aumentou un 8% durante este ano. Por lo tanto, dai ven esa subida. Estes mozos ata 21 anos realizaron solo entre xaneiro e setembro 5 millóns de viaxes, é un 11% máis que no ano 2023, e no caso dos galegos de máis de 65 anos, saben que esta medida empezou este ano, xa hai máis de 105.000 que solicitaron beneficiarse, solicitaron a tarxeta, e realizaron solo no ano 2024, desde que está en marcha a medida, 2,4 millóns de viaxes. En definitiva, son 230.000 mozos ou de menores de 21 ou persoas maiores de 65 que se están beneficiando desta gratuidade que se mantén no ano 2025 e para que imos adicar 17 millóns de euros. Cambio de Consellería de Emprego, acordamos destinar 7,5 millóns de euros a seguir promovendo as actividades de microformación, é dicir, formación ao xeito das empresas, formación de curta duración, formación preparada e solicitada para, pois, normalmente para poñer en marcha unha liña específica, un novo aparello que os traballadores teñen que aprender a manexar, é dicir, son moi curtas, moi dirixidas a un obxectivo concreto e cada vez máis demandadas polas empresas. A nosa intención con estes 7,5 millóns de euros é beneficiar a máis de 17.000 persoas xa solo no primeiro trimestre de 2025. Esta convocatoria é para a microformación que se vai facer no primeiro trimestre do ano. Vaise facer a través dos clústers que representan a 9 sectores estratégicos para a economía galega, será a través dos clústeres onde se destinará estes cartos para a microformación ás propias empresas directamente que serán as encargadas, baixo a coordinación dos clústeres, de facer estes cursos. Esperamos facer máis de 550 cursos de corta duración, 550 microformacións. Decía que un programa de moito éxito, levamos apenas 2 anos cos programas de microformación e desde entón xa participaron máis de 40.000 traballadores para un montón de finalidades, pero robótica, soldadura no metal, creación de apps, moitos microformacións relacionadas co vehículo eléctrico e coa automoción en xeral, en definitiva, todo o que ten que ver coa posta en marcha de novos servicios en sectores que teñen moitísima demanda desta formación, xa digo, de corta duración, pero con moitísima eficacia. E outro acordo, a proposta da Consellería de Economía, falábamos de clústers,
Hoxe aprobamos unha nova convocatoria para seguir axudando a actividade dos clústeres en Galicia. 2 millóns de euros. Que queremos? Que sigan impulsando a innovación, a competitividade e a sustentabilidade da industria e os servicios. Desde que pusemos en marcha estas axudas, sabemos cantos anos, destinamos 10 millóns e apoiar a máis de 50 medidas que promoven os clústeres sempre ou casi sempre tamén despois con destino ás empresas que os integran. Outro acordo de economía, un novo plan director de sectores estratégicos que aprobamos hoxe, que se engade os que xa aprobamos, ainda queda algún pendiente. O que aprobamos hoxe é o plan director do naval. O naval é un sector fundamental na nosa economía, 14.000 empregos directos, 2.500 millóns de euros de facturación ao ano e representan algo máis do 3,5% do PIB galego. Por lo tanto, e ademais, a boa saúde do sector naval en Galicia en xeral permitiu que fóramos líder en España na construción naval no ano 2023. Por lo tanto, compre seguir axudando a un sector tan fundamental, xa digo que foi un dos declarados estratégicos no mes de febreiro, xunto a automoción, metalmecánica, TIC, logística industrial e o eido forestal Madeira, por tanto, cada un destes terá o seu plan director, o se aprobamos o do naval. Ten unha duración do ano 2025 ao ano 2027, será a folla de ruta que marcará o futuro e a evolución do sector naval e ten unha dotación económica de 60 millóns de euros. E o que fixemos hoxe foi aprobar inicialmente, remitilo ao Consello Económico e Social e o que agardamos é que antes de final de ano, ou sino a principio de xaneiro, este definitivamente aprobado para poder empezar a poñelo en marcha. Os obxectivos son seguir promovendo a digitalización do sector, a súa sustentabilidade. Estes dos factores están bastante detrás do éxito que está tendo o sector naval en Galicia. Hai moitas medidas, máis de 60, dirixidas, pois, por darles un exemplo, a internacionalización, os proxectos que se centran no I+D+I e tamén hai programas que van intentar aproveitar o coñecemento das persoas que xa levan máis veteranas no sector, levan tempo traballando, para atender as cada vez máis intensas e urxentes demandas de formación no sector do naval. E, por suposto, para a súa elaboración, igual que nos outros plans directores, estivemos en contacto co sector, o clúster do naval, estaleiros, empresas auxiliares e tamén as universidades galegas. Últimos acordos, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe aprobamos a oferta de emprego público a OPE da Corporación de Radio e Televisión de Galicia. Convócanse 19 prazas, 10 da quenda xeral e 9 de promoción internas. Da quenda xeral, para darles algún detalle máis, serían 3 prazas de axudante de realización, 2 prazas de técnico de administración xeral, unha praza de reporteiro gráfico, unha de técnico de control, unha de técnico de son, unha de técnico de iluminación e, por último, unha de oficial administrativo. Pero último acordo, hoxe aprobamos o proxecto de lei de servizos dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia. Por tanto, queda aprobado en Consello da Xunta e agora comezará a súa tramitación parlamentaria. Obxectivos desta lei, pois, un fundamental que é adecuar a normativa, que data do ano 2011, os moitos cambios que nestes casi 15 anos tiveron lugar pois, en todo o que ten que ver co audiovisual. E, ademais, adaptar tamén a nosa normativa a todas as leis, as directivas e os regulamentos, tanto nacionais como europeos, que tamén se publicaron ao longo destes anos. O texto tivo diversas achegas e varias delas foran incorporadas. Por exemplo, incorporamos o compromiso de colaboración co sistema educativo en materia de alfabetización digital, remarcamos e deixamos fixado por lei o impulso que os medios galegos teñen que darlle á produción audiovisual feita en Galicia. Tamén queda mencionada de forma expresa as organizacións do sector audiovisual e da comunicación como membros do Consello Asesor. Tamén queda fixada a obriga de velar pola conservación e custodia dos arquivos documentais e tamén queda fixada por lei o compromiso da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia coa lingua galega, coa nosa lingua e coa nosa cultura. Por lo tanto, todo se fará en galego, salvo coa excepción que se trate de dar a coñecer a identidade cultural de Galicia fora da nosa terra, onde, entonces, poden utilizarse outros idiomas según o ámbito no que se queira facer a difusión. Tamén, por suposto, queda fixada na lei que o 100% do capital da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia será público e de carácter autonómico,
Queda fixado tamén que o seu Consello de Administración estará integrado pola directora ou director xeral e 6 persoas máis escollidas todas elas polo Parlamento de Galicia. Tamén se establece a creación dun Consello Asesor de Participación Social e Profesional, de acordo co que recomendan a normativa europea, e por darlles Consello de Administración, Consello Asesor, por darlles máis detalles, xeito de elección dos 3 órganos que acabo de dicir, o director xeral sería escollido nunha votación a triple volta polo Parlamento de Galicia, primeiro unha maioría de 2/3, despois unha de 3/5, e, por último, se non houbera, no prazo de 3 meses, abondaría coa maioría absoluta. Isto respecto ao director xeral. Respecto ao Consello de Administración, estaría integrado por 6 persoas máis, como decía, e o xeito de elección sería elección por 2/3 e, se non, no prazo dun mes, bastaría a elección por 3/5. E, por último, respecto ao Consello Asesor de Participación, decir que estaría elexido por tamén maioría de 2/3 e, se non, pasado un mes, por 3/5. E o integrarían os seguintes membros: 9 membros en representación dos sectores da cultura, ciencia e tecnoloxía, educación, sanidade, entidades locais, consumidores e persoas con discapacidade, todos estes elexidos polo Parlamento. Despois, 3 representantes, como decía antes, queda fixado por lei, das industrias culturais e audiovisuais galegas, de lingua e tecnoloxías da comunicación, elexidas polo Consello da Xunta, e, por último, 2 persoas en representación das persoas profesionais que traballen nos medios públicos e tamén a persoa que sexa titular da Dirección Xeral. E, último acordo, a proposta da Consellería de Facenda o explicará máis polo miúdo o conselleiro, o sea, atuamos tamén para remitir ao Parlamento o proxecto de lei para potenciar a inteligencia artificial, primeiro na Administración galega e despois tamén en toda a sociedade galega. Chámase Proxecto de Lei para o Desenvolvemento e Impulso da Inteligencia Artificial en Galicia e vai nos colocar como primeira rexión en Europa que regula por lei o deseño, adquisición e uso da inteligencia artificial, o sea, como decía, primeiro na Administración Autonómica e a través da Administración Autonómica en toda a sociedade galega. Pero para explicarla máis polo miúdo, dou a palabra ao Conselleiro de Facenda. Grazas, presidente. Bo día a todos. Pois, como acaba de dicir o presidente, o Consello da Xunta acaba de aprobar a primeira lei autonómica sobre a inteligencia artificial en España e tamén a primeira lei regional sobre a inteligencia artificial en Europa. Unha prioridade, garantir por lei aos galegos e as galegas os seus dereitos perante a súa aplicación e tamén os beneficios que poderán obter con esta nova tecnoloxía. A obriga do Goberno galego é ofrecer á cidadanía un marco xurídico estable que lles dea confianza e certeza á hora de tomar decisións e que blinde os seus dereitos. E tamén aplicar a inteligencia artificial para ofrecer mellores servizos de conformidade coas necesidades e as demandas da cidadanía e das empresas. É o que fixemos, por exemplo, coa Lei do Litoral ou coa Lei de Igualdade. Dende a Xunta de Galicia quixemos anticiparnos e ofrecer as ferramentas precisas para que a cidadanía saque todo o proveito que poida da inteligencia artificial, para que sexa un beneficio e xa máis un presuízo. A inteligencia artificial representa para Galicia unha oportunidade histórica, para igualar as oportunidades entre os eidos urbán e rural, e para afrontar os retos singulares da nosa comunidade autónoma. Por iso, na Xunta de Galicia apostamos pola inteligencia artificial, dende o momento no que o mundo comenzaba a descubrir todas as súas potencialidades. Adiantámonos para seguir a recomendación da Unión Europea para desenvolver as estrategias regionais propias, coa Estrategia Galega de Inteligencia Artificial, que foi unha das 3 primeiras en ser aprobadas por unha comunidade autónoma. Adiantámonos para presentar unha candidatura sólida para acoller a primeira Axencia Estatal de Supervisión da Inteligencia Artificial de Europa. Adiantámonos para crear un espacio de colaboración e coñecementos xunto coas 3 universidades
públicas do Sistema Universitario de Galicia, o nodo galiz.ia de Inteligencia Artificial, e adiantámonos tamén na preparación dun marco normativo propio para o desenvolvemento da inteligencia artificial que Galicia precisa. O primeiro que fixemos foi preguntar aos que saben. Asinamos un convenio coas 3 universidades para elaborar un estudo sobre o marco ético e normativo posible e aceitado para a nosa comunidade autónoma. Froito de todo este traballo, dende a vanguarda da inteligencia artificial, hoxe aprobamos este proxecto de lei. Insisto, é a primeira lei de inteligencia artificial de ámbito regional que se fai en Europa. Cales son os principais obxectivos da norma? Para as persoas, tentamos como imos garantir que vayamos disponer dunha inteligencia artificial segura e que salvegarde os dereitos das persoas, pois aseguramos a supervisión humana daqueles procedementos que así o exixan. E garantimos que a inteligencia artificial sexa usada para ofrecer unha atención persoalizada que teña en conta as necesidades de cada persoa, sen nesgos nen prexuizos. Neste senso, a lei obriga a que todos os sistemas de inteligencia artificial que use a Administración Autonómica formen parte dun rexistro público. E a Xunta creará a figura do comisionado en inteligencia artificial para velar polos intereses da cidadanía e os valores éticos dos sistemas. No que atinse a Administración, como garantimos que se mellora a eficacia da Administración e da súa relación coa cidadanía? Pois asegurando o dereito das persoas a seren informadas sobre a intervención de inteligencia artificial en calquera decisión que lle aferte, garantindo a que calquera implantación de inteligencia artificial estea precedida dun informe de avaliación de riscos, e garantindo tamén a que todos os sistemas de inteligencia artificial que usa a Administración sexan probados con anterioridade para asegurar a súa eficacia e seguridade. A lei regula tamén a creación dunha oficina de inteligencia artificial, dunha comisión estratégica para o asesoramento en inteligencia artificial e do Consello Galego de Inteligencia Artificial. Como consolida Galicia esta lei como rexión de referencia en Europa de inteligencia artificial? Pois establecemos o marco para fomentar o uso de sistemas de inteligencia artificial seguros e adaptados ás necesidades de Galicia polas empresas e polos profesionais. Habilita a creación de novos instrumentos de financiamento, en concreto un fondo de participación en empresas que desenvolvan en Galicia sistemas de inteligencia artificial, promovendo iniciativas como as factorías de inteligencia artificial en torno ao Centro de Supercomputación de Galicia e regulando os criterios para a formación e actualización de coñecementos en inteligencia artificial. Unha vez explicados os obxectivos da lei, exporei os principais contidos que, lóxicamente, son coincidentes con estas prioridades que acabo de sinalar. Asegura a supervisión humana daqueles procedementos que así o exixan. Garantimos que todos os sistemas de inteligencia artificial que usa a Administración formen parte dun rexistro público. Creamos a figura de comisionado de inteligencia artificial para velar polos intereses da cidadanía e os valores éticos dos sistemas. Aseguramos o dereito das persoas a ser informadas sobre a intervención de inteligencia artificial en calquera decisión que lles afecte. Obriga a que calquera implantación de inteligencia artificial este precedida dun informe de avaliación de riscos. Prevé a Oficina de Inteligencia Artificial de Galicia, constitúe a Comisión Estratégica para o asesoramento en inteligencia artificial e crea o Consello Galego de Inteligencia Artificial. Por último, incentiva a implantación de inteligencia artificial axeitada aos intereses estratégicos de Galicia por parte das empresas e dos profesionais e aposta pola formación e capacitación para o empregado público e a cidadanía. Podemos ver agora en que se concreta o emprego desta ferramenta con algúns exemplos concretos. Neste senso, quero lembrar que a Xunta de Galicia xa está a implantar ferramentas e sistemas que están a empregar tecnoloxías de inteligencia artificial. Hai un momento, o presidente fixo referencia a como o Sergas está a empregalas xa. O obxectivo é, en todos os casos, proporcionar a ciudadanías e aos sectores productivos uns servizos públicos máis eficaces. Esta tecnoloxía permite tamén reducir tempos e liberar as persoas que traballan na administración de tarefas repetitivas ou de busca de documentación. No eido da saúde, como dicía, temos un proxecto piloto en marcha para o uso de inteligencia artificial na detección precoz do cancro de mama. Este sistema vai permitir reducir ata un terzo as lesións que poden pasar desapercibidas nunha lectura convencional das probas. Polo que respecta ao emprego, a ferramenta EMI está a permitir casar mellor a oferta e a demanda de emprego, asilizando a busca dos perfiles máis axeitados para os postos de traballo vacantes.
mellorando a súa eficacia e o seu carácter innovador que está a ser recoñecido por outras comunidades autónomas. Por outra banda, a inteligencia artificial está tamén a ser unha tecnoloxía fundamental para a reducción das diferencias entre as contornas rurais e urbanas, como dicía, e para a xestión do medio rural. Así está en marcha, por exemplo, o desenvolvemento dun sistema de inspeccións intelixentes avanzadas que vai mellorar a eficiencia dos controis derivados da política agraria común, agilizando a tramitación das axudas e reducindo a necesidade de desplazamento do persoal de inspección, así como a complexidade e os custes de tramitación destas axudas. Tamén se están a usar sistemas de inteligencia artificial para mellorar a eficiencia na loita contra os incendios forestais. En definitiva, Galicia vén de aprobar a primeira legislación europea para o desenvolvemento dunha inteligencia artificial ética, segura, fiable e centrada nas persoas. Por iso elaboramos unha lei que regula que sistemas de inteligencia artificial podemos desenvolver ou comprar dende a Administración e como debemos usalos. Asegura que as persoas teñan sempre a última palabra. Establece cal é a responsabilidade e funcións de cada un dos servidores públicos e entidades no proceso de planificación e implantación da inteligencia artificial. Define os criterios para a compra ou para o desenvolvemento de sistemas de inteligencia artificial. Fomenta e incentiva, mesmo con axudas e incentivos fiscais, a implantación dunha inteligencia artificial axeitada ao interese estratégico de Galicia por parte das empresas e da sociedade. Trátase, en definitiva, dunha lei que proporciona seguridade xurídica tanto ás persoas e ás empresas, xa que representa unha aposta pola inteligencia artificial, unha aposta pola promoción do seu uso ao servizo do benestar e da economía, unha norma que agora remitiremos ao Parlamento para a súa tramitación. Moitas gracias. ¿Tedes algunha pregunta? Bos días, presidente. Bos días. Quería preguntarlle sobre a Comisión de Investigación, vistos como se están desenvolvendo os traballos despois desta primeira semana, se teme que os grupos poidan levala aos tribunais o obxecto da investigación, do que se está investigando. Gracias. Bueno, pois, como saben, eu comparecín o venres pasado e reafirmei a miña impresión de que non teñen e cada día o teñen menos, non teñen claro exactamente para que solicitaran a súa Constitución, tampouco moito interés. O representante, o CIR do Partido Socialista, a primeira vez que iba a comisión, despois de todo o que dixo, a voceira do BNG, creo que era a segunda vez, probablemente, aparte, como dicía, unha comisión de difamación, algunhas cosas que dixeron aí, creo que non teñen moi claro e creo que os comparecentes están deixando bastante claro o que eu intentei dicir tamén na miña comparecencia. Viña a defender a integridade dos procesos contractuais da Xunta de Galicia e as persoas que interveñen nela, representantes, altos cargos, pero tamén moitos técnicos. Como supoño que o resultado que buscaban, o que están conseguindo, pois non descarto que agora fagan outra reviravolta e que simplemente por sostener unha medalla pois decidan todo isto ala eles. Creo que o desnorte e o non saber moi ben que facer con esta comisión, creo que cada día, cada sesión é máis patente. O cagaro de que todos os comparecentes que vayan ali respondan de xeito obxectivo, conten o que hai e demostren que todas estas cosas que estaban dicindo non son certas. Se non lle satisface, pois non descarto dentro desta deriva da oposición que decida por manter o conto vivo, pois decir que, non sei, algunha solución desas que vostede di. Non teño nin idea. En todo caso, non me preocupa en absoluto.
Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. Os últimos informes presentados por a promotora da mina de Touro non agochan que a mina presentará visibilidade dende o Camiño de Santiago, que as consecuencias que isto pode ter para o turismo e para o patrimonio ao tempo recoñecen que os traballos de extracción deixarán 110 millóns de toneladas de rocha potencialmente xeradora de drenaxe ácido. Quería saber que valoración fai deste proxecto, que pode ter unha pegada tan grande na zona e, non obstante, o material extraído nin sequera será tratado en Galicia e sexan outros países que saquen proveito desta riqueza. E, por outra banda, quería preguntar, porque nas últimas horas deuse a coñecer a dimisión de Carlos Tavares ao fronte de Stellantis, xusto nun momento no que na industria sofre unha gran crise aquí en Galicia, cos paros celebrados a semana pasada, e no que a continuidade da planta en Balaídos non está garantizada, cando Stellantis nos últimos meses comprometeu a fabricación de novos vehículos noutras plantas, mentres en Vigo levan máis dun ano sen saber que producirán cando remate a fabricación do Peugeot 2008. A pregunta: valora a Xunta frear a concesión de axudas públicas a Stellantis mentres non se garantice a continuidade dos empregos na factoría de Vigo? Grazas. Sí, eu teño, verdad. Bueno, respecto á primeira pregunta, que eu non me corresponde a mí facer ninguna valoración. A valoración a están facendo os técnicos que están avaliando toda a documentación presentada por este proxecto e se é viable onde o punto de vista medioambiental e todos o resto dos exames que hai que facer, irá para adiante e se non, non. E esa é a valoración que teño que facer, remitirme a valoración dos técnicos que xa fixeron a valoración no seu momento do proxecto e agora volve a presentarse. Agardo que coas correccións necesarias para volver a avalialo e tomar unha decisión. En todo caso, o que estou seguro é que se ao final fora para adiante, a repercusión en Galicia, do punto de vista do emprego e da produción industrial, tería que producirse. Sería un proxecto industrial que houbera en Galicia, pero insisto, non vai ir para adiante se non cumpre todas as estrictas normativas que debe cumprir. E respecto á segunda pregunta, sí, certamente move a inquedanza esta repentina, parece ser, ora se escoita, se di que xa estaba máis ou menos acordada. Outra cousa son os tempos. Tuvo hai moi poucos días co presidente do goberno, nada desto se falou ali, ou polo menos nada desto trascendeu. Llego que agardo, xa estamos mantendo contactos a día de hoxe cos responsables da planta en Vigo e o que queremos é que recibir a información sobre cal van ser as previsións de evolución da factoría de Vigo e todo o que supón de impacto de Stellantis no sector da automoción. É un sector importantísimo, por tanto, nós seguiremoslo apoiando como estamos facendo. Ninguna outra comunidade autónoma está apoiando o seu sector da automoción como está facendo a Galicia, pero, lóxicamente, estes apoios non só a Stellantis, senón ás industrias auxiliares que dependen non só de Stellantis, pero sino unha parte importante está condicionado ao mantemento da actividade e dos postos de traballo e, efectivamente, nun mundo tan competitivo e tan global como é da automoción, estas axudas son necesarias, pero tamén teñen que estar vinculadas ao que buscamos, que é que esa facturación e esa creación de postos de traballo e de riqueza en Galicia se manteña. Por tanto, saben que esa é a condición e o que queremos é información que nos confirme que todo eso se vai seguir producindo con independencia de quen sexa agora a cabeza visible ou o máximo responsable de Stellantis. Boa tarde. Leva o seu partido, incluso vostede mesmo, varias semanas insinuando que hai corrupción na contorna da líder do BNG. A pregunta é se van dicir en que consiste exactamente este caso que insinúan ou se van seguir con insinuacións. E outro tema, ve vostede capacitado a Rafael Luzán para presidir a Federación Española de Fútbol e pensa que esa condena que a ten recorrida no Supremo o inhabilita para este tipo de cargos? Gracias. Enteño. Si, mire, a primeira pregunta, non, eu non insinuou que había corrupción. O que lle dixen directamente, lle volvo a preguntar a voceira do BNG, é que se ela entende que son casos de corrupción que un familiar directo contrate directamente e sin licitación cunha administración, eu o que lle preguntei é que si no seu entorno, a valoración faina ela, non a fago eu. Ela é a que di que eso non pode ser e é absolutamente condenable e equipara a corrupción. Por lo tanto, eu o que lle preguntei e se no seu entorno non hai casos desa índole. Non o contestou a día de hoxe e, lóxicamente, eu agardaba que o contestase. A non contestación eu non vou decir, non vou facer como fan eles, que é un recoñecemento da culpabilidade. Ora, evidentemente,
cada un pode sacar as súas conclusións. Era un sí ou un non. E sempre decir que, bueno, pois non querer que se aplica a ela o que ela lle aplica aos demais. E respecto á segunda pregunta, mire, eu non son consciente dos requisitos concretos e determinados e necesarios para ser presidente da Real Federación Española de Fútbol. Por lo tanto, non lle podo contestar a esa pregunta, incluso dende o punto de vista da súa situación legal, si iso é un condicionante ou non é un condicionante. A verdade é que non o sei. Supoño que se el propón a súa candidatura é porque ese tema o ten estudiado. En todo caso, eu creo que un galego fora presidente dun órgano tan importante como a Federación Española de Fútbol, dende logo, para Galicia non sería mal en absoluto. Presidente, dúas preguntas. A semana pasada chegouse un acordo para modificar o borrador de transferencia das competencias do litoral no que o Estado renunciaría a eses informes preceptivos que quería tener sobre as decisións que tomara Galicia. Quería pedir unha valoración dese acordo. E logo, sobre os congresos deste fin de semana do PSOE e do BNG, pois supoño que coñece os resultados e as declaracións que se fixeron sobre o seu partido. Non sei se cree que poden ter algún impacto na posibilidade ou non de chegar a acordos en Galicia, na súa gobernabilidade. Gracias. Bueno, mire, respecto á primeira pregunta, a valoración do documento para a transferencia do litoral era, non? Me decía. Eu xa o dixen públicamente, o dixen aquí tamén nestas rodas de prensa, o documento inicial que se nos presentou non era de recibo en absoluto, e, por lo tanto, tivemos que rexeitalo. Era ignorar directamente a sentencia do Tribunal Constitucional e ignorar directamente o que se comprometera o presidente do Goberno comigo en Moncloa. Hai que recoñecer que hubo unha rectificación por parte dos negociadores do Goberno Central, quedaron hoxe en pasar unha nova versión despois das conversas que hubo a semana pasada. Eu simplemente pido que a transferencia recoñeza o que xa o dixo o Tribunal Constitucional de xeito palmario, que tiñamos dereito a esa transferencia, tiñamos dereito a exercer esa competencia e que debían, ademais da competencia, ser transferidos os medios humanos e os recursos económicos necesarios para exercela, ni máis ni menos que o que anunciaba o Lendakari outro día despois da súa reunión, a segunda, por certo, en moi pouco tempo con Pedro Sánchez, decía que antes de que rematar este ano iban a ter a competencia transferida. Estamos exactamente na mesma situación e o que pedimos é non ser de mellor condición, pero desde logo de menor tampouco, de igual, porque son casos moi similares. E aí teño que agradecer, ademais, que a información que nos está suministrando o Goberno vasco sobre as súas condicións e a súa coordinación neste tema queda agradecer. Respecto á segunda pregunta, bueno, mire, efectivamente, producironse os dous congresos esta fin de semana, un en Galicia do BNG, o Partido Socialista a nivel nacional en Sevilla. Vendo a valoración dos protagonistas galegos, eu lle desexaba sorte os dous. O venres, ao rematar a sesión da Comisión de Investigación, desexaba, eu digo sinceramente, que lles fora ben, que continuaran e continúan. Por lo tanto, eles están contentos, eu estou contento tamén, o Partido Popular de Galicia está contento tamén e adiante. Sorprenderonme algunhas cousas e do Congreso do BNG, si alguén está satisfeito perdendo casi un 20% de apoio, estando absolutamente marcado e dirixido pola UPG, incluso sorprendeume, parecía que era unha cousa de hai moitos anos que nos traíamos atrás, na estética do Congreso e todo o que ali vimos, pois perfecto. Mire, eu prefiro desde a victoria facer autocrítica e non ser conformista. Se os partidos que perderon as eleccións en febreiro están moi contentos desde a derrota, adiante, aquí seguimos. A vida sigue, eu agardo que a partir de agora estén os ánimos na oposición un pouco máis relaxados e poidamos chegar a acordos. A nosa man tendida en moitas cousas sigue, empezando polo Pacto pola Galego, pero tamén outras moitas cousas. Ora veñen as emendas do orzamento, acabamos de aprobar 2 proxectos de lei que terán a súa tramitación parlamentaria, o gallá que cheguemos a acordos. Boas, o próximo 13 de decembro reúnese en Santander a conferencia de presidentes e quería saber, se xa ten perfilados os temas que levará a Galicia a este encontro. Gracias. Bueno, e que son os temas que están fixados no orden do día, o que quería o presidente do Goberno, recordarán que quería que fora unha
conferencia de presidentes solo para falar dun tema, vivenda, que nos parece moi ben, pero nos queríamos introducir outros, e eses son dos que se vai falar, así o agardo, ainda non temos a orden do día, ten que haber unha reunión preparatoria dos consellos de presidencia que ainda non tivo lugar, agardo que canto antes, porque a conferencia de presidentes vaise producir, a semana que ven xa, por tanto, falaremos tamén de inmigración, falaremos de sanidade, falaremos de financiamento e falaremos de vivenda. Estou falando de memoria, pero creo que eses serán os temas. Os 4 son temas, creo que fundamentais. Podería haber máis, pero tamén comprendo que o formato da conferencia de presidentes é mellor circunscribir unha serie de temas para intentar chegar a acordos. A partir de aí, postura do Goberno, plantexamento inicial, todo iso ainda non o coñecemos e agardo que entre esta semana e a que ven, o lóxico é que xa esta semana os traballos preparatorios avancen. Sí, hola, bons días. Bons días. Quería preguntar bueno, acaba de confirmar un pouco o sistema de elección dos representantes do Consello de Administración, da Dirección Xeral, do Consello de Participación, nesta nova lei de medios audiovisuais. Quería preguntar por que se mantén, digamos, o sistema que había agás no do director xeral, que pasamos de 1/3, 3/5, e maioría absoluta, e no resto sigue igual. Que motiva a ese cambio? E depois quería facer unha pregunta, porque a semana pasada tamén un encontro entre o Conselleiro de Cultura e os partidos políticos sobre falaba vostede o Pacto da Lingua. Semella que hubo algún achegamento, pero hai unha cuestión que parece que é insalvable, que é o decreto do plurilingüismo, que parece ser que o Bloque insiste en que se ten que derogar para chegar a un acordo sobre esta cuestión. Quería preguntar se ve posible tamén que a parte da lei de normalización se pode chegar a algún acordo tamén co decreto do plurilingüismo. Gracias. Mire, a primeira, sí, efectivamente, hai unha diferencia entre a elección de director xeral e o do Consello de Administración e o Consello Asesor, pero é que podían ser os 3 sistemas iguais, pero entonces se podía conducir a 3 bloqueos, o posto de director e o posto executivo, que é necesario para o funcionamento diario. Por tanto, é para evitar un bloqueo total. Fíxese vostede que podíamos ter fixado no proxecto de lei o mesmo sistema para as 3 eleccións e, polo tanto, deixar como último recurso unha maioría absoluta que agora mesmo dispoñemos. Pero, polo tanto, eu creo que hai que intentar chegar a eses consensos, o que non podemos chegar a un bloqueo e, polo tanto, no posto executivo, no que ten que estar no día a día, é necesario que, dunha maneira ou outra, resulte elexida unha persona. Esa é a razón, e esa é a razón de non aplicar ese sistema, que tamén podería ser, cando menos no proxecto de lei, nas outras 2 eleccións que hai que facer. E a segunda pregunta, mire, é que ese, teño dito varias veces, é que ese é o sistema de negociación que eu percibo no BNG. Se non faz o que eu quero que fagas, é imposible o consenso. Entonces, se non derogas o decreto, entonces olvídate de calquera consenso. Pois así é moi difícil acordar. Por tanto, hai que entender que cando se negocia, non se pode decir esta é a miña condición e se non aceptas non hai nada que negociar. Así é moi difícil. Por lo tanto, mentras sexan eses plantexamentos, eu vexo difícil o acordo. Todo máis é que derogación, nada máis que decir. Non hai ningún outro matiz, nin ningunha outra maneira de plantexalo. Por tanto, así é moi difícil e eu agardo que un partido que, ademais, ten menos representación que o partido co que pretende negociar entenda que as cousas para chegar a acordos hai que facelas de outra maneira. Moi ben, moitas gracias.